Hércules Edicións tráenos hoxe un contiño titulado Vos días a boa, escrito por Peralta e ilustrado por Blanca Millán, no que se nos conta unha cousa que, bueno, eu diría que últimamente é moi familiar a casi todos, e é como os avós teñen que coidar por isto da conciliación dos netos, non? E a nosa protagonista é unha avoa chamada Sabela, que pasa o día cuidando de dúas netas e vaise nos narrando desde o punto de vista das nenas que é o que fai esa avoa, non? Porque para elas só está con elas facendo, pois, dándolles de xantar ou xogando con elas, pero a maiores a través dos dibuxos vemos que tamén ten outras moitas cousas que facer ao longo do día e que moitas veces tampouco valoramos como deberíamos. Así que, bos días, avoa.